3052/2021, imposición e ordenación de tributos. Alcalde, aquí se me permite, antes de comezar o pleno, quería facer constar unha cuestión de orde que me parece importante, ou nos parece moi importante o espazo común. Vou facer un pouco unha contextualización. Tivemos o pasado xoves unha comisión, pasado xoves, hai unha serie de puntos que vamos a pleno e requerimos información, requerimos que se nos pasara a documentación existente no Concello sobre os temas que se van a tratar en pleno. Eu vou dar lectura ao artigo 46.2 da Lei de Base de Réxime Local, que di: las sesiones plenarias han de convocarse al menos con 2 días hábiles de antelación, salvo las extraordinarias que lo hayan sido, con carácter urgente, cuya convocatoria con este carácter deberá ser ratificada por el Pleno. La documentación íntegra de los asuntos incluidos en el orden del día que deba servir de base al debate y, en su caso, votación, deberá figurar a disposición de los concejales o diputados desde el mismo día de la convocatoria en la Secretaría de la Corporación. Desde que eu solicitei a información relacionada con varios puntos, pois, por exemplo, o Centro de Saúde, para ter hoxe no debate información e poder fixar unha posición e decidir con información o que vamos a plantexar e o que non, remitiúseme ao secretario. O señor secretario sabe que estuve con él, incluso viñen cun disco duro para que me pasaran a información e fume sin absolutamente nada. O que non podemos creer é que neste Concello non haxa ningún expediente, porque vostede dixo, por exemplo, sin ir máis lonxe, que remitiu 3 ofertas á Xunta de 3 soares, iso terá que haber algún expediente, algún papel que acredite. Non nos podemos creer que non haxa ningún expediente sobre Pena Cobertoira, que hoxe ven a pleno porque leva unha moción o PP. Non nos podemos creer que non haxa absolutamente nada de moitos temas que se van a tratar. Entonces, de verdade, encarecidamente yo digo, sendo o máis construtivo posible, para que non teñamos despois que tomar outras medidas, que o mellor é que este pleno, que non está convocado conforme o que di a lei, porque non se están respetando os dereitos da oposición, os dereitos dos concelleiros á información, para poder formarse unha opinión e votar en consecuencia, este pleno debería suspenderse, deberíase nos poñer a disposición a información das cuestións que se van a tratar, que existe no Concello e sabemos que existe, e convocalo, se queren, o próximo luns. Iso é o que se debería facer. Eu penso que estamos falando coa lei na man, o señor secretario sabe perfectamente que o que estamos dicindo é así, se nos din que non hai expediente ningún do que vamos a falar, entonces temos un problema de outro tipo. Entonces temos un problema de outra índole, porque se vostede di que manda ofertas á Xunta e resulta que non hai nada no Concello e o señor secretario non ten constancia de nada, un dos dous está facendo moi mal o seu traballo. Ou un dos dous están ganándonos, que tamén pode ser. É dicir, imos seguir adiante co pleno sin ternos dado ningunha información. O sea, que se salta vostede a lei a torera con sus... O día 5 de agosto viñeron aquí os técnicos da Xunta, concretamente... Iso falaremos no punto. Pero bueno, falaremos no punto. Ten Nacho É saber se existe expediente ou non existe expediente. Expediente non, existe, viñeron aquí, deron os terrenos... Eso non é un expediente, Marco. O que estamos preguntando é se hai un expediente dentro do... Non hai. Non hai un expediente... Onde se acertaran ou o que sea. Mira, pantalla de palabra. Los micros, por favor. A ver, los micros. Espera, a ver, Nacho. Los micros. Na comisión quedamos, non? Na comisión quedamos en que toda a información que tiña o equipo de goberno para tratar todos estos puntos no pleno se nos iba a trasladar. Foi no que quedamos. E vostede dirixiunos o secretario, nos preguntamos ao secretario ata onte pola mañá, eu dirixime a él e non había nada. Entón, como non vai haber un expediente sobre Pena Cobertoira? Como pode ser que levemos 2 anos falando do Centro de Saúde, que houbera innumerables reunións ca Xunta e non haxa un expediente? Como pode ser? Bueno, porque non se cumplen os acordos de goberno nin se cumple nada, porque Sí, pero bueno, entendo que é unha cuestión solucionable. Señor secretario, existe expediente? Yo documentación en expediente en gestiona del Centro de Saúde yo no tengo nada, personalmente. Non hai nada? Yo no... Yo de Pena Cobertoira en gestión non encontré nada. Non sei se en archivos arriba... Si hai un expediente de construcción, de adjudicación, como non va a haber expediente? Non, hai un expediente de cando se construíra. O acordo da Asociación de Veciños e todo eso. Non, pero non é cando se construiu. O bloque, neste caso, leva traendo mocións a pleno, eu creo que unha moción por ano.
polo abandono das instalacións, porque pois o equipo de goberno leva 7 anos poñendo como excusa que o abandono é debido a que non se sabe. No, abandono é debido a que é propiedade dos veciños. Pero eso xa era cando se fixo. Pero eso estará recollido nun documento, alcalde. Eso estará recollido en algún documento, os que oposición, porque temos que fiarnos da súa palabra que cada vez di unha cousa. Cada vez que falamos dun tema di unha cousa diferente. Nós o que queremos ver son papéis para poder formarnos unha opinión, e con papéis e con documentos usted di, isto é dos veciños, queremos ver un papel que diga. Entendo que son dous temas diferentes. Un é o tema do centro de saúde, se existe expediente ou non existe expediente. Aproximadamente dende o ano pasado, desde xaneiro, que se reuniu vostede co presidente da Xunta, non? Sí. Non hai expediente, está no dicindo o secretario que non existe. O 5 de agosto. En xaneiro. No, digo 5 de agosto deste ano, viñeron os técnicos, concretamente... Pero é mellor tratar o punto, digo eu. O que sabemos neste momento é que non existe expediente. En canto ao tema de pena cobertura, entendo que este pleno non ten que vir nin o expediente de construcción, nin o expediente nin de mocións que se foran presentando sucesivamente neste tempo, senón que tería que vir un expediente de investigación sobre a titularidade dos terrenos, que é o que falamos en xuño do ano pasado. Entendo que tampouco se fixe un expediente de investigación sobre a titularidade dos terrenos. Non. Que non existe tampouco. Malamente pode vir a pleno, o sea, pode nos dar unha documentación que simplemente non existe. Bueno, o sea, que de todo o que vamos falar hoxe no pleno non hai expedientes. Que non fixeron nada. Hoxe non hai expedientes de nada. Que non fixeron nada conforme xa sabemos algo. Sí, claro. Xa sabemos algo. Entonces vamos a facer o que facemos sempre. Perder o tempo. Perder o tempo nós e os veciños. Vamos a... Ben. Entonces, o punto segundo, expediente 3052, imposición e ordenación de tributos. Ten a palabra Sofía. Ben, grazas, señor alcalde. Bueno, pois este expediente creo que é bastante importante para os veciños do Carballiño, porque vamos falar das ordenanzas fiscais para o 2022. E que son as ordenanzas fiscais? Pois o que llevan a cobrar as veciñas e veciños do Carballiño, e como agora está de moda subir todo, pois tamén no Carballiño subimos os impostos, porque según vostedes, como sube o IPC, pois vámoslos a subir. Da igual que se xa xusto, que non se xa xusto, que os informes dos técnicos, porque é bastante fácil e ademais son cortiños e expresanse bastante ben. Dixo vostede que subía de forma generalizada, que el café para todos nunca é bo, todas as tasas e todos os impostos, pero di a lei que non é así, o sea, a fórmula non se ten que actualizar conforme ao IPC, senón, pois, teñen que estar as subidas ou as baixadas xustificadas. Iso é o que debería ser. E iso é o que levan feitos os técnicos durante todos estes anos, pedindo que, por favor, dende as áreas, se lles informe do custe dos servizos, de todo elo. Aquí ainda non chegou ningún, non? Entón, a súa xestión, home, eu penso que é moi mellorable. Vamos a ver, son 9 no equipo de goberno, son 9, non? Teñen maioría absoluta. Traballan con, absoluta liberdade, tranquilidade, teñen 10 millóns de euros para dispoñer deles. Hai 36 ordenanzas no Concello do Carballiño. E vostedes o que presentan é a subida xeralizada do IPC, a adaptación á fórmula da Diputación para a recollida do lixo, xa ben dada, e unha baixada para os que xogan o pádel. Eso é o que vostedes consideran que é importante para as veciñas e veciños do Carballiño. Ollo, non nunha situación ordinaria, a pandemia sigue aí, estamos nunha situación extraordinaria, nun momento con moitas dificultades que todos intentamos sair dela como podemos, e as administracións terán que estar aí para apoiar e estudiar. E vostede, señor alcalde, non me diga que é o mesmo subir, pois por poñerlle un exemplo, a tasa da auga, as tasas deportivas, as mesas, as terrazas e demais, ou subir os caixeiros, a tasa dos caixeiros, a tasa das empresas de telecomunicacións, non sei, aí
penso que hai unha importante diferencia. Entón, eu creo que deberían estudiar ordenanza por ordenanza, tempo tiveron dende o ano pasado ou dende fai 7 anos que levan gobernando, para darlle unha voltiña, porque vostedes levan 7 anos gobernando, o PSOE, 4 anteriores levaba o PP, entendo que terán que marcar un pouco a diferencia, porque eu non vexo a diferencia entre os 7 anos do PSOE e os 4 do PP, é dicir, que levamos 11 anos daquela maneira. Entón, de que estamos falando? De que suben os impostos. Despois, eu sempre digo que vostedes funcionan con improvisación e basándose en ocurrencias. E basándose en ocurrencias, e por que digo isto? Porque eu vexo que presentan a modificación da ordenanza de reguladora de tasa pola utilización das instalacións deportivas, e vexo o seguinte, que vostedes o que piden, o que fan é, todos aqueles que van utilizar as pistas de pádel durante hora e media van a pagar 10 euros. Da igual que teñan 4 anos, 10 anos, 30 anos, que sexan os xerentes dunha empresa que factura máis dun millón de euros, ou o que sexa. Para vostedes é igual? Un neno? Sí, para vostedes, según isto, igual. Van pagar 10 euros de 4 ata a xubilación. 10 euros. Antes pagaban 11. Baixauselle un euro. Home, non sei, eu vin a tasa, non sei se está ben ou está mal. Pero, ojo al dato, por utilización do pabillón e o gimnasio debe ser privado, porque o gimnasio do pabellón, se vostedes lle chaman gimnasio a unhas espaldeiras e 4 colchonetas no chao, pois eso será un gimnasio. Ojo al dato, utilización do pabillón por unha hora 14,94 euros, o sea, 5 euros máis por utilizar a pista do pabellón que por utilizar a pista de pádel. É dicir, que un neno de máis de 16 anos, 16 anos teñen un neno de terceiro da ESO, da enseñanza secundaria obligatoria. E vostedes non teñen nada en consideración. Todo son ocurrencias, porque despois dun ano, porque a modificación desta ordenanza xa veu a pleno no anterior, ou no ano pasado, e houve que retirala, etc. Pero a ocurrencia deste ano xa bate récord, porque a min que me expliquen cal é o beneficio que obtén o Concello. Pero bueno, algún motivo terán, e entendo que nos lo explicarán no turno correspondente. Neste primeiro turno nada máis. Grazas, Sofía. Grazas, alcalde. Bueno, todos os anos decimos un pouco mesmo con respecto á actitude do grupo de goberno en relación cas ordenanzas fiscais. Son un trámite. A prova é que o 17 de xuño todos os concelleiros reciben un requerimento para facer modificacións e dáselles un prazo, os concelleiros do goberno, dáselle un prazo ata o 3 de setembro, 2 meses e medio. Só 2 aceptan a notificación de 8 e 6 nin a abren. E despois, só 2 presentan en prazo as propostas. Sendo a data límite que pon a tesoureira para a presentación de propostas de modificación dos concelleiros do goberno o 3 de setembro, hai algunha que chega ata o 21 de setembro. O que din os técnicos non é o que di vostede, señor alcalde. Os técnicos din que hai que facer un estudo económico para valorar se o custo e a relación dos ingresos dos diferentes servizos son ou non son, se son equilibrados ou non son equilibrados. Non existe ningún estudo. Dino unha outra vez os técnicos nos seus informes. Ningún departamento aporta un estudo. Entonces, que se fai? Tábula rasa, 2,7% del IPC que vamos a aplicar para subir aos veciños do Carballiño e curámonos en saúde. Di o alcalde nunha entrevista, eu vou dar por sentado que o que di o medio de comunicación, entre comillados, son verbas súas, se non é así, digamos.
Os servizos técnicos, tanto a recaudación como a tesorería, recomendan equilibrar o coste dos servizos, aínda que non se incrementa un 4, senón un 2,7%. Mire, o informe de tesorería está aquí, por sorte esta documentación si a temos. E di, literalmente, o alcalde presidente propón a modificación de actualización das cotas mediante a aplicación do IPC do 2,7%. Reitérase o xa informado en canto a que a aplicación do IPC non é unha medida a ter en consideración da actualización dos custos dos servizos municipais tras a aprobación da Lei 2/2015, pola que serían necesarios os informes técnicos económicos das diferentes áreas de departamentos que determinaran os custos reais daqueles e a súa traslación ás cotas, tarifas mediante o seu incremento ou reducción. É dicir, a tesoreira di, non hai que aplicar a suba do IPC. O que hai é que facer un estudo de cada servizo e determinar se hai que subir ou baixar a cota. Aquí non se contempla esa posibilidade. Pero, aínda vou máis alá. Noutro apartado do informe, di claramente, non obstante, hai que ter en conta que cando existan razóns sociais, benéficas, culturais ou de interese público que así o aconsellen, poderá fixarse por debaixo do seu custo os prezos e as tasas, sendo necesario e obrigatorio que nestes casos se consignen dotacións orzamentarias. É dicir, o que din os informes técnicos é que vostede non ten ninguna obrigación de subir nada, e menos neste contexto. Vánselle subir os impostos aos veciños nun dos contextos económicos máis terribles que se lembran. Unha pandemia destrozando vidas, destrozando negocios, ca precio da electricidade disparada, co precio da gasolina disparada, e o Concello do Carballiño, a ocurrencia que ten é subir os impostos. Non é fácil de entender. Subir os impostos para qué? Subir os impostos para comprar unha escultura por 40.000 euros, para darlle 20.000 euros ao Rally de Ourense, para darlle 85.000 ao Orenteiro, para gastar 17.400 euros para que unha empresa faga fotocopias dunhas bases. Para eso se lle suben os impostos aos veciños. Mire, hai unha cousa que é difícil e deberían explicar. Ahora, fai aquí apenas 2 meses, Espazo Común trouxe unha moción para que se fixera unha auditoría sobre o Departamento de Recadación. Lembran por qué? Porque hai 5.400.000 euros de incobrados. 5.400.000 euros de impostos que hai xente que tiña que pagar e non pagou. Volvemos a repetir o que dixemos daquela. Algúns non poderán, hai que sabelo. Outros non pagan porque non lles dá a gana. Outros deixanselle prescribir as débedas. Temos unha lista interminable de negocios e de persoas moi coñecidas e moi recoñecidas deste pobo ao que se lle deixaron prescribir débedas. E, sin embargo, agora subimos un 2,7% a poboación. Non é unha maneira, dende logo, señor alcalde, de axudar aos cidadáns. E, por se acaso queda algunha dúbida, pois vou ler tamén o informe de intervención, porque vostede di que os técnicos son os que din que hai que facer esta subida. O interventor, é dicir, a máxima autoridade en materia económica neste Concello, di, non obstante, a citada Lei 2/2015 derogou calquer vinculación directa ao IPC nos prezos e servizos regulados polas administracións públicas. Exactamente o mesmo. Ningún técnico di que haxe que subir. Só vostede, como alcalde presidente, di que hai que subir, a pesares incluso de que os técnicos digan o contrario. Hai unha cousa, alcalde, que está moi clara. Fai un par de anos, cando baixaba o IBI, baixaba vostede. Medalla para a Fumega, que baja el IBI. Cando sube, como ahora, é cousa dos técnicos. Cando sube, como subiu o IBI o ano pasado, que o ano pasado, por moitas voltas que lle dea, subiu o IBI, cousa dos técnicos, cousa dos axustes. Non pode ser que cando se gañan partidos gañe vostede e cando se perden partidos perdos o equipo. Non é ético nin é certo, que por outra parte sería desexable. Di vostede onte, seguindo ca eiva de excusas e mentiras, que hai que lle subir os soldos un 4% persoal. A súa generosidade ten a todo o mundo abrallado. A proposta do goberno é dun 2%, e estáse negociando. En base ao IPC. A proposta do goberno é subir un 2%. Non, en base... Vostede sube o 2,7%. Non está... A ver, alcalde, vostede se escoita, acabo de lle ler 2 informes técnicos que din que ningunha negociación deste tipo está vinculada ao IPC. Ningunha. Nin a do goberno, nin a súa, nin a de ninguén. Pode contestar, están aquí os datos, e se fai o favor de contestar con rigor e con papéis, porque claro, decir, temos que subir un 4%, de onde? Eu falei con 3 sindicatos onte, ningún ten coñecemento de nada desto, nin son conscientes de que haxa que subir un 4%. Estás en unha negociación do 2%, que non vale decir unha cousa por outra. A quen están ganando é os veciños. Cando di vostede estas cousas no medio de comunicación, estáse rindo dos veciños, que están caros de que lle tomen o pelo. Os veciños queren que se lle diga a verdad. Vostede decide subir pola razón que sexa, expliquea, pero non invente cousas, non busque excusas, non diga que son os técnicos, non diga que é a suba do persoal, non diga cousas que non son. Nada máis nesta intervención. Ricardo. Bueno, antes de nada,
creo que é a terceira vez desde que son concelleiro que veñen ao pleno as ordenanzas fiscais. E outra vez volven demostrar a inactividade absoluta que ten o grupo de goberno, non? Xa o decía antes Adolfo, o procedimento é o seguinte: o Servizo de Tesourería ponse en contacto cos concelleiros que teñen asignadas labores de goberno e requirios para que lle digan que ordenanzas se teñen que modificar. Dos 8 concelleiros hai 6 que nin siquiera recollen a notificación. 6. Felicito tanto a Sotelo como a Rosa, que foron os 2 únicos que recolleron estas notificacións. Felicitos porque non é o habitual neste grupo de goberno. E que nos presentan? Preséntanos 2 modificacións das ordenanzas, unha por parte de Silvia, da Concelleira de Deportes, que se presenta fora de plazo e que, según a tesoureira, non debería ser ni siquiera tido en conta. Isto é peor todavía cando a modificación que presenta o primeiro ano, o ano 19, que fun eu concelleiro, esa modificación xa estaba prevista. Olvidouse de metela e despois había que facelo vía alegacións. Non se podía facer vía alegacións. O ano 20 volveuse a olvidar e o ano 21 preséntase fora de plazo. Sí, Silvia, sí. Dime. Por que non foi? Porque vos protestastes nunha comisión que non se podía, porque que non se podía facer por alegacións porque non o habían metido en plazo. Porque non sei que o Concello de Barcelona... No, ningún Concello de Barcelona. Mira, a cousa é da seguinte maneira. Aquí preséntase en plazo as modificacións. Despois, votas a favor, votas en pleno, e ti querías facer unha alegación contra algo que habías aprobado ti. E dixo o secretario que non podías. Tan sinxelo como eso. E o ano 20, que pasou? Olvidácheste. É así. Ano de pandemia, estaban cerradas as instalacións tamén. Ben, o ano 21 preséntalo o día 9, cando acababa o prazo o día 3. É así. É que, mira, cando non temos o expediente, como pasa con Pena Cobertoira e como pasa co tema do centro de saúde, podedes contar o que queirades. Cando temos o expediente diante, non nos podedes contar o que queirades porque está aquí. Vale. Ben, con respecto ao resto, nada. Nos, o ano pasado, presentamos unha serie de modificacións da fiscalidade do Concello de Carballiño, que non se refería solamente ás taxas, senón se refería tamén aos impostos. Digo concretamente con respecto ao ICIO, por exemplo. Nunca é tido en conta. Pero non é que nos digades que eso non pode ser por isto, por aquilo, por outro. Non, é simplemente que nin vos preocupa, nin vos enterades siquera. E isto pasa ano tras ano. E levamos así 3 anos sin cambiar unha sola coma. Decía antes Sofía que había que marcar a diferencia co PP. A diferencia clara. Nos estamos facendo propostas todos os anos. Todos os anos, tanto sobre taxas. O ano pasado propuxemos un cambio na taxa da recollida do lixo para que se adaptara á baixada que propuña, que era dun 7%, se non recordo mal, a Diputación, porque non se había feito desde aquí, propuxémoslo nós, propuxemos a baixada do ICIO, non se nos fixo caso. Claro, decir, hai que marcar a diferencia co PP. Non, habería que facer o que lle está dicindo o PP desde fai 3 anos. Agora, xa no colmo da inactividade, da desgana, chégase para subir as tasas un 2,7% porque é o IPC. Non se fai estudio de nada. A única taxa que leva estudio é a taxa de recollida do lixo porque fai a Diputación. As demais todas non se preocupou nadie de facer absolutamente nada. E síguese facendo como se facía antes do ano 2015. Tranquilamente, súbese conforme o IPC e xa non nos preocupamos de nada máis. Da igual que se cubra o custe do servicio que non se cubra. Estamos escoitando continuamente o tema do lixo non se dá coberto. Bueno, por fagoste un estudio. O tema da auga non se cubre. Por fagoste un estudio. É que é tan sinxelo como eso. Estánllo dicindo os técnicos todos os anos. E todos os anos chegamos ao mínimo. Chegamos a este pleno e resulta que non se fixo absolutamente nada. Nin siquiera se miran as propostas que facemos os demais. Porque eu
cada vez que o facemos, bueno, xa anunciamos que vamos a facer alegacións, lóxicamente, como todos os anos, xa sabemos que tampouco serán escoitadas. Quero vos recordar que o ano pasado quedamos en que esta notificación que se lle facía aos concelleiros do grupo de goberno íbase facer aos concelleiros da oposición tamén para que puderan facer proposta nese momento. Non se fixo. Esa é a forma que tendes de actuar, pero se non queredes facelo, polo menos escoitade o que vos decimos desde a oposición. Porque pode ser bo. Na primeira intervención nada máis. Ben, bo día a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar, dicir que a subida que se ten prevista para este ano rondará o 5% do IPC. Ahora xa está no 4 e se toma un 2,7 porque hai que actualizar en algún momento os prezos e as tasas, porque non podemos estar 20 anos sin que suban, porque a vida e todo, pois, os prezos e os costes tamén siguen elevándose. Tamén quero dicir que se fixera un estudio, todos somos conscientes de que os precios subirían exponencialmente. E iso sabémoslo todos. Vimos o estudio ao facer o do costo real do SAF, que pasou de 14 a 18 euros o prezo da hora. Iso tería unha repercusión directa tamén no coste ao usuario, ainda que despois haxa bonificacións. Pero todo o mundo somos conscientes deso. Hai un estudio feito de costes que se fixo hai bastantes anos, cando foi o plan de axuste, e sobre esa base se foron moitos anos adaptando co IPC, que non vale porque o día lei tal. O goberno tamén utiliza o IPC como referente para a súa das pensións, por exemplo. Nós poderíamos estar ano a ano facendo un estudo de costes e adaptando os prezos a ese resultado, pero todos somos conscientes que non o fixemos nós neste mandato, non se fixo no anterior, e cando se fixo por parte do Partido Popular foi porque era de obrigatorio cumprimento polo plan de axuste. Polo tanto, penso que é unha medida sensata. É sensato subir en 2 anos e pico un 2,7%. Nos entendemos que así é. Vimos aquí, podemos falar de que baixada de impostos, pero ao mesmo tempo traemos propostas para dar maior cobertura social. Os cartos teñen que sair de algún lado, e nós vemos que isto non é unha subida drástica, vemos que ao mesmo tempo se lle está dando protección social á poboación, e polo tanto entendemos que é correcto. Tamén quero dicir que falaba Sofía, para que non me esquecer do gimnasio, hai que dicir que nós falamos cos colectivos deportivos e hai que dicir que os clubes a calquera asociación deportiva da vila se lle presta, se lle cede o espazo gratuitamente, polo tanto non teñen que pagar. É un acordo que chegou a Conselleira de Deportes con eles. Pero que espazo? Hombre, por favor. Non sei, veña. Hai que dicir tamén respecto ao tema das notificacións. Bueno, vamos a ver. Vamos a continuar. Continúe. Hai que dicir respecto ao tema das notificacións que efectivamente algúns concelleiros escolleron na sede electrónica e outros o recibiron en papel. Polo tanto, non hai que ninguén abandoe a cuestión ou non estuvera debidamente notificado. Despois, respecto á pista de pádel, se fai unha baixada e ainda así protestamos. Por certo, tamén se falou co clube, e antes de que diga que se fixo porque eu xogo, como di sempre aquí nos plenos, xa lle digo que levo un ano e medio sin xogar, para que non veña a criticar nin a volver a facer demagoxia con ese caso. E hai que dicir que tamén este ano se conxela o IBI, se conxela o imposto de vehículos e o da plusvalía. Por lo tanto, penso que se están facendo as cousas ben, se está tendo sensibilidade na aplicación das ordenanzas, e penso que se está actuando de forma correcta. Nada máis nesta primeira intervención. Sofía. Grazas. Ben, señor Fernández, din vostedes que non cobran polo espazo. Mire, é que realmente as veciñas e veciños do Carballiño non sabemos a chanchullada que teñen vostedes co pabellón, cos cobros, cas instalacións. Mire, o Bloque, o 6 de febreiro de 2020, pediu os horarios a petición dos clubs do pabellón, o reparto de horas dos clubs, porque hai agravio comparativo que vostedes saben ben cal é, e todavía seguimos agardando a que nos den os horarios.
Eu non sei a quen lle cobran nin a quen non. Voulles facer unha pregunta que vexo que están moi dispoñibles a respostar. Canto ingresa o Concello do Carballiño pola publicidade toda que teñen ali colgada? E polo furancho que hai dentro do pabillón, canto ingresa o Concello do Carballiño? Pregunto, xa que teñen todo tan ben controlado, porque as consumicións cando vamos pagámolas. Non son gratis, señor Fernández. Canto ingresa o Concello do Carballiño por eso? 0. Hai unha concesión administrativa, hai un contrato, hai algo. E logo que teñen montado vostedes no pabellón? Digo, pregunto, porque como o que está errado é o Bloque, é que aquí vimos a falar entonces de todo. Vimos a falar de todo. Que chanchullada teñen vostedes ali? A publicidade, quen se beneficia da publicidade? Todos os clubs ou solo os que lles parece a vostede que son máis interesantes? Hombre, por favor, mire, eu non me quero enfadar, pero tampouco me tiren da lengua, porque senón levan que contar. Así que, mire, señor Fernández, vostede xoga o pádel, a mí importame pouco o que xogue vostede, pero está ali, mire, está ali, e terá que ver as deficiencias, igual que as vemos os outros, toda a veciñanza. E quedalle bastante mal, que din, mira, está aí e non fai nada. Entón, bueno, por favor, vamos a ver, vamos a falar das ordenanzas fiscais e vamos a falar xa non sei do que, porque realmente... Que máis dá? Aquí dá todo igual. Eso, agradecería que no seguinte turno nos explicaran todos esos, porque de verdad, todos os usuarios e usuarias do pabellón temos un interés, o sea, pero importante en saber que negocio hai ali montado, porque, señor alcalde, vostede sabe o mellor que a min que hai algún club que cando se fan competicións ten que montar para darlle un servizo a todos os que veñen ao Carballiño algo fora. Entón, bueno, que todos sabemos do que falamos, todos sabemos do que falamos. Entonces non digan vostedes que son xenerosos e maravillosos, porque son xenerosos e maravillosos con quen o son, os outros non. Si, Silvia, e sábelo igual que a min, porque mira, a xente a quen primeiro se queixa é a vostedes, que son os que gobernan e son os que teñen eso, a potestade de cambiar as cousas. E despois, xa desesperados, veñen a decir, oye, isto é un escándalo, tía. Porque, vamos a ver, hai certos deportes que lo ocupan todo, todo. Entón, bueno, pois, se vostedes son transparentes, planten un horario así de xigante na porta do pabellón e poñan tal club de tal hora a tal hora ten acceso a esta instalación e demais. E, bueno, non me vou a estender máis no tema este, que xa levamos falado moito dele. Ben, pois o dito, a veciñanza está farta das continuas improvisacións en calquera das áreas do seu equipo de goberno. E, bueno, é evidente, como levamos falado hasta o de agora, que non hai traballo detrás das decisións que adoptan. E tampouco hai participación real, porque se alguén lles comenta algo e lles interesa, pois o mellor levan adiante, pero non fan un estudio, non fan un consenso, non fan nada. E ca oposición, vamos, eso contar ca oposición, decía antes o portavoz do Partido Popular que vamos a presentar alegacións. Claro, vamos a presentar outra vez todas as alegacións para ver como están todas desestimadas. Pois as alegacións que presentamos non é para, non sei, para tomarlle o pelo a vostedes, bueno, pois para aportar algo, se pode aportar algo en positivo. Entón, vemos que isto é bastante preocupante, porque detrás das decisións que adoptan solo hai improvisación, urxencia e pouco traballo, e debería ser, pois, todo o contrario, porque son moitos e elles máis fácil. Nada máis, moitas gracias. Gracias, alcalde. Bueno, por lo menos xa sabemos algo despois da intervención do voceiro do Grupo de Goberno. Sabemos que esta suba é porque o piden os técnicos, porque hai que subirlle o persoal, porque hai que manter a calidade dos servizos e porque subiu a vida. Son as 4 razóns que de momento nos deu o Grupo de Goberno. Bueno, que temos claro que por fin é que é unha decisión política. Que témoslo claro, é unha decisión que toman vostedes e agora din que é porque subiu a vida e dixo literalmente non podemos estar 20 anos sin que suban. Bueno, 20 anos, Diego, a ver,
Datos. Os últimos 4 anos as bodas subiron un 6%, os certificados un 6%, as tasas de exame un 8%, os garaxes un 6%, o ICI un 6%, a escola de fútbol, por exemplo, un 7%. Ben, non levan 20 anos sin subir, Mire, conxeláronse o ano pasado, porque o ano pasado o seu querido IPC era negativo, do 0,7%. O ano pasado conxeláronse porque o IPC era negativo e nos pedimoslle que aplicaran o IPC, xa que era negativo porque suporía unha baixada para os veciños. O ano pasado non quixeron aplicar o IPC, curiosamente. O IPC era o mismo, o índice de prezos ao consumo era o mismo baremo, era o mismo referente. O ano pasado, como era negativo e beneficiaba aos veciños, non se aplicou. E fai 2 anos, e por certo, o ano pasado non se conxelaron todas, que foi o ano que se subiu o IBI que se baixara o ano anterior, que foi o ano que vostedes pretendían aplicar unha suba, porque así o decía o IPC, do 0,3%, e unha alegación de espazo común fíxolles abrir os ollos e darse conta de que era moito máis o traballo que iba a supor a nivel técnico facer todos os axustes e os cambios nos padróns, pero vostedes propuxeron, que aí están os documentos e podo sacar, vostedes propuñan unha suba dun 0,3%. Conxelouse porque nós fixémoslle ver que era absurdo, porque era mínima a cuantía que iba a supor para o Concello e moito traballo que iba a supor para departamentos que están moi escasos de persoal. E foi gracias a esa alegación que fixo o espazo común polo que o conxearon. Fai 3 anos subíronse, fai 4 tamén. Subíronse porque como se aplica o IPC, e, insisto, dentro do ano 2015 o IPC non é un factor. Hai unha cousa que está moi clara, miren, cando as cousas se fan con algo de traballo, de esforzo, pois poden sair millor. E aquí supónse que os que están no goberno están para defender os intereses dos veciños do Carballiño. Eu pregúntome, a taxa do lixo sube, porque di unha fórmula inintelixible que nos manda a Deputación, que creo que ninguén casi sabe o que significa. X elevado al cuadrado parece, vamos, elaborada por Einstein. Alguén leu o informe que manda a Deputación? Porque a Deputación, isto, alcalde, vostedes queceuno, pero cando estábamos na oposición e o PP se adheriu ao convenio do lixo da Deputación, dixémolo moitas veces, o criterio que utiliza a Deputación para fixar os custos aos diferentes concellos é só o de poboación. Ese criterio perxudica moitísimo o Concello do Carballiño, porque o Concello do Carballiño ten 14.000 habitantes. Entonces, o Concello do Carballiño paga moitísimo máis proporcionalmente que outros concellos de arredor. E máis, se leen o estudo, daránse conta pola evolución destes últimos anos que o que estamos facendo no Carballiño e polo que todos os anos lle temos que subir o lixo aos nosos veciños un pouquiño, é porque estamos pagando a perda de poboación de outros concellos. Porque os concellos que perden poboación están pagando menos. Só hai que ver a evolución, se alguén leu o informe, que non o creo, veno. Claro, que arroxa este informe despois? Cando os datos se cruzan basándose no criterio poboacional, según o dato do propio informe da Deputación, no Concello do Carballiño os camións do lixo fan ao ano 160.689 kilómetros. Non parece moi realista, non? Porque a min sáleme que fan casi 500 kilómetros diarios no Concello do Carballiño, que ten 54 kilómetros cuadrados. Evidentemente non, alcalde, vostede desto entende, sabe como a min que non. Que pasa? Que o que hai que pelexar é coa Deputación para que se reforme de alguna maneira e non sexa só o criterio poboacional, porque hai concellos que son o doble, sin ir máis longe, o Irixo ten 120 kilómetros cuadrados, e o percorrido dos camións e o gasto que vostede sempre di que é o que provoca a subida do combustible é moito maior, e nós estamos aquí sendo absurdamente solidarios, subindo os impostos aos nosos veciños para facer este tipo de cousas. Por que? Porque ninguén lee os informes, porque ninguén pensa que se pode cambiar para axudar a veciñanza. A Deputación di que hai que subir un 1%. Caña, pois subimos un 1%, non vamos a mirar por qué, non vamos a mirar se podemos conseguir que os veciños non paguen ese 1% máis, que é o que terían que facer. Os veciños do Carballiño xa pagan e xa teñen unha carga fiscal. Isto volven ser datos oficiais, alcalde, porque o bo daqui é dar datos e cifras que estén contrastadas, non deciros unha cousa, mañá outra e pasado a contraria. Según datos oficiais, o ano pasado, o Carballiño, cada veciño do Carballiño soporta unha carga fiscal de 451 euros. No Barco son 371. De 451 a 371 por habitante. En Cangas son 298. Home, eu creo que os veciños do Carballiño xa soportan unha carga fiscal elevada. Para que todos os anos estemos aquí falando e tendo que pelexar para non subirlle. Ahora un 2, mañá un 3, ahora un 10, mañá un 5. E insisto, hai moitos mecanismos que se poden usar. Non son os técnicos os que din eso, Diego, discrepo abertamente cunha cousa que dis. Mira, dis, por exemplo,
se facemos estudos, todos os precios subirían. Primeiro, a lei obliga a facer estudo. Estudo xa hai, que efectivamente, agora parece que casi vos parece ben aquel plan de axuste que fixo o Partido Popular e que obligou a disparar os prezos de moitos servizos públicos, pero os servizos públicos, claro, podemos entrar no debate de se teñen que ser rentables ou non. Non sei se me estás entendendo, dá má sensación de que non. Vale. Pois o que estou dicindo, Diego, clarísimamente é que se fai un estudo, por exemplo, do que custa a escola municipal de fútbol, vale, onde a media máis ou menos está en 100 euros por alumno que ten que pagar cada pai, dependendo do IPREM pode chegar a 190 e pode baixar hasta non sei canto, pero claro, se temos en conta que estamos supostamente dándolle 85.000 euros a Club Deportivo Arenteiro porque ten a base, os pais están pagando dúas veces. Hai un estudo feito. Sabemos canto deses 85.000 euros van á escola e van aos rapaces do Carballiño da escola? Non o sabemos, porque non hai un estudo. A mellor resulta que se parte deses 85.000 euros o Arenteiro se está destinando á escola, o mellor podemos baixar a tasa aos pais. Podían salir cousas moi sorprendentes, dende logo se fixara. Ahora, é moi fácil dicir, non facemos estudos. IPC, veña, pa diante. Que non di? Os técnicos, dío, o goberno, dío, os uns un corda. Aquí o importante é facer pouco, e xa digo, podíamos estar de acordo nunha suba de impostos se o destino deses cartos fora, a mellor, moitas veces algo que consideráramos máis coherente, pero volvo a repetir, alcalde, de verdade é un momento de gastar 40.000 euros nunha escultura? É necesario darlle destes 20.000 euros destes impostos que pagan os veciños 20.000 euros ao Rally de Ourense? Hai que contratar a unha empresa por 17.400 euros para que fotocopie unhas bases de axudas do Concello de Tui? Claro, é que se xestionamos así os cartos non hai cartos que cheguen. O ano que ven habrá que subir un 10, un 15 e habrá que seguir esquilmando os veciños que xa están moi jodidos, porque os veciños da rúa, se vostedes saben por aí, que andan moito pola rúa e preguntan, a xente está moi jodida e non sabe como vai pagar a luz, e non sabe como vai pagar a gasolina, e non sabe como vai pagar moitos gastos que se veñen. Sí, estou rematando, señor alcalde. Sí, bueno, sempre quedamos que nestes temas quedamos que en ordenanzas fiscais, orzamentos, había un tempo extra. Vale, nada. En calquera caso, señor alcalde, rematei, insisto, igual que dixeron os compañeros, nos imos presentar varias alegacións que presentamos todos os anos que creemos que poden mellorar as ordenanzas fiscais. Por exemplo, que nos pagos das escolas municipais se permita o pago por mensualidades, como se fai en algúns outros departamentos, porque facilitaría ás familias un pago aplazado. Non se quixo aceptar ata agora, imos insistir. E, sobre todo, imos presentar unha alegación que unha vez máis, como pasou fai 2 anos, esperamos que abran os ollos e que vexan que é xusta, é a caída, é sensible coa situación dos veciños para que se conxelen as tasas e non se leve a cabo esta suba do 2,7%. Gracias. Nada máis. Sí, Diego, sobre a túa intervención, estábanos dicindo que en caso de que se fixera un estudio subiría. Faino, porque te podes topar con sorpresas. Podes topar con sorpresas, o que estaba dicindo Adolfo, basta topar con tasas que poden baixar perfectamente. Pero claro, non o faz. Ou non o facedes, perdona, non é o teu departamento, inda que seas o voceiro, non? Decíanos tamén que se conxela o IBI e a plusvalía. O IBI e a plusvalía non son taxas, son impostos. Pero ele falaba de impostos. Contestaba ya Adolfo. Bueno, perdón. Pero, vamos a ver, o tipo da plusvalía, desde que se fixo a ordenanza, permanece igual. O IBI subírase a 0,60, baixouse de 0,60 a 0,48 para despois volver a poñer a 0,54. Que me vas dicir? Que o IVA de subir este ano? Non, verdad? Non é que conxeles nada, porque claro, cada vez que ten lugar unha alteración catastral e se suben os precios, que é o que fai o Ministerio de Facenda, sube o IBI. E a xente vai pagar máis simplemente porque sube Facenda as valoracións catastrais. Ben, decías que levaba 20 anos e que non se pode estar así 20 anos. Fai o informe, porque eu comprendo que é moi cómodo chegar aquí e dicir solamente subimos conforme o IPC, pero que non se pode facer, non é unha cousa que ti poidas dicir non, deixámoslo así porque terminamos antes. Non, tens que facer o informe, e despois de facer o informe, e se me ves aquí co informe, chegarás e daremos xa razón, mira, suben as tasas, mira que locura, pero fai o informe. Porque senón temos unha cousa que é a realidade, que subides o 2,7 sin saber nin canto custa o servicio, estarnos dicindo que se o fixeras de outra maneira sería de outra maneira. Faino, e saberémolo, porque é a única maneira que temos de comprobalo. Dixeches tamén que tamén dabades maior cobertura social. Aquí, dades maior cobertura social aquí. Como goberno. Como goberno, non, pero nas ordenanzas fiscais nada.
Non, é que as alegacións que nos facemos van sempre nese sentido, que vos preocupedes dos autónomos, que rebaixedes o inicio para cando se implanta un novo negocio. Pedimos tamén que cando se amplíe ese negocio por parte dun autónomo ou unha pequena empresa no Carballiño se teña en conta e non se lle cobre o inicio. Eso é cobertura social, eso é preocuparse da xente do Carballiño. Pero aquí non o facedes. Simplemente, non o facedes. Por que? Porque é moito máis cómodo. Claro, chegas aquí, pongo 2,7, xa che digo, notificacións rexeitadas, non hai nada que decir en ningún departamento. Claro, e isto ano tras ano tras ano. Tendes que cambiar, o sea, a política faiche co gasto, pero tamén co ingreso. Tendes que adaptar estas taxas e saber realmente cal é o custe que costan estes servicios e cal é o custe que se pode asumir por parte dos veciños do Carballiño. E non podedes seguir subindo un 2,7 todos os anos, ou que marca o IPC total, vamos seguir igual. Xa che digo, o que máis me fastidia é que desde a oposición estemos dicindo cousas que vos vedes razonable, explicámoslo en comisións e decís, pois sí, pois é razonable, a ver se se pode facer. É que ni siquiera vos acordedes o ano seguinte, nin o seguinte, que queredes en darnos traslado desto, que a tesoreira nos dé traslado desto, e non o facedes. Pero por que non o escoitades? Se non queredes facer o traballo, polo menos escoitad os demais. Nada máis. Gracias, Ricardo. Ben, por ir por partes, Sofía centrou a súa intervención no pabellón. Eu non vou falar dos horarios, pero teño que dicir que os horarios foron acordados cos clubes e cas escolas e que vai en función dos nenos que teñan e das categorías nas que xoguen. E iso é como facemos as cousas. Respecto ao que di Adolfo, que dicía que eles propuxeron que se conxelara para que non tiña maior coste de implantación que a suba, pois o mismo pasaba ao revés, que a rebaixa que se propoñía mellor do IPC, pois pasaba o mesmo. Había uns costes e por eso non se adaptou porque era moi pequeno a baixa. E despois, vostede fala na súa intervención, falaba de que queixábase do precio da escola de fútbol, despois dicía que se facía uso de imprén. Eso xa é unha bonificación. Por lo tanto, na escola de fútbol xa se ten en conta a renda e xa hai unha axuda. Non me entendeu, pero bueno, deixemos. Vale. En todo caso, falaba Ricardo tamén do tema dos impostos, de que non viñan aquí, obviamente, pero dicía, da referencia que facía Adolfo, a que subíamos os impostos, e dicía que había algúns que se conxelaban, ou que non se lle tocaba. De feito, estamos pagando 0,54, cando xa habíamos tido 0,60 no pasado. Despois, di vostede que subimos todos os anos, non? Levamos tamén 2 anos cas taxas os prezos públicos conxelados e agora se fai esta subida. E iso é unha adaptación. Repito, ahora mesmo está no 4%, vai chegar ao 5%, se sube un 2,7%. Eu penso que é entendible e aparte temos que dicir que nós esta medida tamén a falamos cos técnicos, claro que é unha medida política, pero tamén se fala cos técnicos e os técnicos tamén vían aconsellable realizarlo desta maneira. Por lo tanto, é por algún informe. Sí, os informes din o contrario, pero bueno, é verdade. Perdón, non... Cabas? Sí. Vale, ben. Vamos a ver, hai que diferenciar entre impostos, tasas e precios públicos. É un tema importante. Os impostos, evidente, non suben en relación ao 2019, baixo o 10% IBI. As tasas e os precios públicos aplícase o 2,7%. A proposta faise do Departamento Económico e eu como alcalde asumo, porque non dan estimado exactamente o custo real. Esa é unha realidade. É unha realidade que onde si temos estudios económicos, como é o caso do SAF, sube o precio ao usuario de libre concurrencia de 14 a 19 euros, 5 euros, polo estudio económico. Esa é unha realidade. E evidentemente, por que sube? Porque nos prezos públicos é obrigatorio por lei axustalos ao custe real que teñen. Nas tasas non. As tasas hai que tratar de chegar a aproximarse ao custo real, pero poden estar por debaixo. Depois outra cousa é que haxa bonificacións, de acordo? Quer dizer, no SAP, dependendo da situación económica de cada un, pois paga máis ou paga menos. Iso en canto a... O IPC, olha, é o que está aplicando o Estado para as pensións.
sacan un leyes que despois é imposible de cumplir. É triste dicilo, pero é unha realidade, porque se o Estado é o primeiro en aplicar o IPC e despois calcache un decreto do 2015 onde di que non vale para actualizar, vale, pois sinceramente está ben, pero que se apliquen eles o conto, que sean os primeiros en dar exemplo. Sempre somos os concellos os que temos que andar tocando as latas. Entonces, bueno, iso é así. O coste real trataremoslo de ir determinando pouco a pouco, pero pensade a dificultade de que sube o papel, determinar as horas e os documentos que fai cada funcionario para saber como se imputa o coste salarial, quer dicir, non é unha cousa doada, non é unha cousa doada. Esa é unha realidade, e a realidade é que moi poucos concellos aplican o coste real, nin o propio Estado, xa vedes, que xa vos estou poñendo exemplo. O 2,7, pois, bueno, é unha maneira de intentar acercarse a un precio estimativo do que foi a suba de todos os materiales e as cousas. Evidentemente, bueno, o ideal sería estimar o custo real, pero eu creo que estimando o custo real igual levábamos sorpresas no sentido de que ainda subirían moito máis. Un 2,7, pois estamos falando de tasas de €1 que pasa de 1 a 1,2, de 0,87 a 0,89, algunhas das que teño aquí, por non entrar no detalle, que non estamos falando dunhas cantidades que rompan o esquema de nadie. É verdade que levaban 3 anos congeladas, como di Adolfo unha vez porque era negativo, outra vez porque o que subía era tamén moi pouquiño, e outra vez porque creo que foi polo COVID, que chegamos a un acordo e as congelamos. Pero bueno, xa digo, é unha proposta que se considera que é necesario tomar. O máis fácil era deixalas porque evidentemente que os custos de funcionamento do Concello cada día incrementanse. Nos últimos anos incrementaronse dun xeito notable. En canto a cuestións puntuais, no tema da publicidade, como ben saben, temolo falado aquí, a do Espiñedo é para o Arenteiro e a do Pabellón non sei para que equipo, pero tamén é o equipo, son os que buscan e quedamos, a único tal é sacar unha ordenanza e cobralo nós. O tema do bar, tamén o temos falado, é unha cousa que non ten un funcionamento continuo, pero bueno, haberá que sacalo, estamos de acordo, eu creo que xa teño falado coa conselleira e é un tema no que nos temos que poñer. O da publicidade, pensado unha cousa, que realmente son os equipos os que buscan e os que van ás empresas e todo eso. O Concello non o vai facer, evidentemente. Vale, quer dicir, eso xa tiñamos falado en alguna comisión ou en alguna cuestión deste tipo. Vale, Sofía, quer dicir, é como está o tema, é unha realidade. Eu creo que os horarios están claros, igual levo colgados ali, creo que non hai ningún problema. Pero se non hai problema, cólguenos. Levamos 2 anos pedindos. E ustedes sempre din que non hai problema. Falaremoslo ca concelleira e colocarémoslo, vale? Bueno, nós evidentemente votamos a favor desta proposta e vos en contra. En contra.